O sexto torneo internacional Clae Viajes organizado polo Arosa atraerá un total de 48 equipos da categoría Benxamín ata Vilagarcía. Unha dúcia son galegos, os outros proceden de 9 comunidades autónomas diferentes e ata de Portugal, Inglaterra e Dubai. O que nunca nos podíamos imaginar, antes de saber nin tan siquiera como se iba a chamar o torneo, é que solo 5 ou 6 anos máis tarde pois íbamos a conseguir ter un evento organizado pola Arosa destas características, non? Temos unha edición do torneo con 48 equipos, dos cales 10 son galegos e hai 38 equipos que veñen pois de distintas partes de España, da península e incluso de distintas partes do mundo, non? No cidade de Vilagarcía participarán 8 canteiras de equipos de primeira división: Atlético de Madrid, Celta de Vigo, Fútbol Club Barcelona, Fútbol Club Porto, Vitoria Guimaraes, Deportivo, Arsenal e Boavista. Tamén estará a Spanish Soccer School de Dubai, co Vilagarcían Pablo Coira. En resumo, máis de 2000 persoas invadirán Vilagarcía a vindeira semana. De que este torneo é un homenaje, sobre todo, como dixen xa en outras veces, ao pueblo de Vilagarcía, sobre todo, ás empresas, a nivel de restauración, a nivel de todo, por todo o esfuerzo que fan, pois por axudar ao mesmo tempo a este club, non? Toda a vila volcarase cos seus protagonistas e anfitrións, os 2 equipos benxamíns do Arosa. Os pequenos xogarán os días 16, 17 e 18 en Alomba e o Manuel Jiménez.